Benvidos, rapaces, ao vosso primeiro día de clase. Estou emocionadísima a comenzar este curso novo con vos. Sei que aínda non nos coñecemos, pero imos coñecernos pouco a pouco. Gústame moito empezar o curso, non sei se a vos os pasa igual, todo parece que cheira novo, todo está como preparado para vivir grandes aventuras ao longo do curso, vale? Sei que ides ter moito cuidado as primeiras semanas, coas vosas libretas preciosas, ben organizadas, boa letra... Unha caligrafía excelente. Pasei o verán facendo lettering. Ben, vale. Como non nos coñecemos porque o primeiro curso que compartimos xuntos, vou pasar lista, vale? E así vou vos poñendo cara a cada un de vos, vale? Veña, imos aló. Ei, como non nos coñece, podemos cambiar os nomes. Eu son ti e ti eres eu. Nin de broma, que tú eres de 5 raspado e esas notas acaban no meu expediente. Por certo, antes de pasar lista, primeiro non vos dixen o meu nome. Meu nome é Paola, vale? Chámome Paola e agora vou vos poñer nome ás vosas cariñas, de felicidade e ilusión. Veña, quen é Daniel Lema? Presente, hola Daniel. Quen é Aitana Martínez? Hola Aitana. Israel, que pon aquí? Pérez? Uxío Corral. Hola, Uxío. María Barbeito. Presente. Vale, entón aquí saenme 25. Somos 25, verdade? Somos 25? O ano pasado, sí. Creo que non hai ninguén novo, non? Vale, de acordo. Casi vamos contar, porque isto das listas os primeiros días de clase cargas o diablo. Así que mellor imos contar. 1, 2, 3, 4, 5... 24, 25, 26. Oh, non entendo nada. Como 26? Quedou alguén sen nombrar. Ti, perdoa, do fondo. Xuraría que a ti non te nomei. Hola, estou a falar contigo. A ver. Falas o meu idioma? Enténdesme ben? Como te chamas? Ah. Xa. Bueno, de acordo, non te preocupes. Intento arranxalo eu, vale? Quedamos así xa, de acordo. Ei, pero que misterio é este? Isto non é de misterio. Isto de terror. Como se está gastando unha broma ou está chiflada. Confiemos no primeiro. Moi ben, que vos parece se como primeiro traballiño así, primeira actividade do ano, para que eu poda comprobar que tal escribides, a vosa letra, ver as vosas faltas de ortografía, bueno, ver un pouquiño como vos expresades, por que non me escribides nunha pequena redacción dunhas 10 liñas, vale, non máis? Dunhas 10 liñas, que tal vos foi este verán? Por favor, coidade moito a estética, a caligrafía, a ortografía. Sí? Ah, non te preocupes, deixoche un folio e un bolígrafo, de acordo? Espera. Isto non é normal. Isto non é nada normal. Oh meu Deus, un alumno novo. Ti nunca esqueciches nada, ou que? En serio, isto non ten ningunha gracia. Pero que pasa? Que vos ocorre? Desapareceu, apareceu. Pero imos ver, é que ninguén vai falar disto. Non vedes que a cadeira está baleira? Estades tolos ou que?